precisamente pois, con dos sectores que máis sufre esta estas peaxes, que precisamente os nosos transportistas. Nos decimos que a P9 é unha estafa porque é unha infraestructura que xa está amortizada, non? De feito, a propia Audasa recoñece que xa leva recaudado máis en peaxes do que investiu na súa compra, e mesmo hai unha proxección que nos di que si non se fai nada, os galegos e galegas pagaremos máis de 14.000 millóns de euros en peaxes até o fin da concesión. Por exemplo, ti hoxe, si tes que ir desde Coruña a Vigo e volver, eso imagínate, si nun mes tes que facer pues, dúas veces ese viaxe ao día. A viaxe de Coruña a Vigo, solo trayecto de ida, xa son 83,60 euros de peaxe. De peaxes. Se eu tuvera unha ruta comercial, tuvera a distribución de Coruña a Vigo, que se pode facer con viaxes diarios, someteme a 163 euros de autopista. Se multiplicamos por 20 días laborais que ten un mes de media, falamos de 3.600. Xa estamos aquí chegando a peaxe da P9, vamos a ver canto lle costa a Antonio esta viaxe. Gracias. Que sintes cada vez que pagas esta peaxe? Unha cuchillada máis, a punto.